O PP levou o BNG á alcaldía de Catoira hai 9 meses e agora pacta co PSOE para desbancar ao bloque. Socialistas e populares pecheu unha moción de censura que se traducirá nun goberno de coalición cunha alcaldía compartida. Temos unha oportunidade ao BNG, unha oportunidade que o BNG non é que non soupera desaproveitar, é que non quixo aproveitala. Con un alcalde que non quere nin dialogar, que non quixo dende o primeiro momento todo o que dixamos sobre ese pacto, que se fixo un pacto que el nunca quixo que fora escrito, porque el xa dende o primeiro momento parece ser que non quería cumplir, é un pacto que non cumpleu. Para o socialista Alberto García, esta insólita manobra, bautizada xa como Operación Dracar, está xustificada por unha cuestión de democracia. Este acto de moción de censura é volver a democracia que foi expulsada do noso concello. O veterano socialista será o vindeiro alcalde durante 1 ano e medio con Iván Caamaño como tenente de alcalde. Despois inverteránse os papéis e Alberto García entregará o bastón de mando a Iván Caamaño. O líder popular que co seu apoio ao BNG apartou do poder o PSOE xustifica agora o seu cambio de criterio. Di que o nacionalista Xoán Castaño tivo unha oportunidade que non aproveitou. Sacamos a Alberto para dar unha oportunidade a outro partido, como podería haber feito Alberto se estuvera gobernando o PP 30 anos ou como podería haber feito calquera outro partido e calquera outro equipo. Despois deso non funcionou, pois temos que facer un pacto, traballar conxuntamente a facer un goberno conxunto. Segundo avanzan, van ter 2 adicacións exclusivas e van cobrar 20.000 euros menos co aínda rexedor. Tanto un como outro xustifican que os intereses dos veciños están por riba de todo, aseguran que nada funciona no concello de Catoira. O mellor que podes facer os partidos e os políticos é xuntarse, pactar e facer cousas, porque é o que quere a cidadanía de Catoira, de Galicia, de todos lados, que se fagan cousas e que os políticos cumplan co que teñen que cumplir. Sobre as consecuencias desta inhabitual moción, o popular confía na súa continuidade dentro do PP, mentres que o socialista advirte que a él as ameazas de expulsión non lle afectan. Eu levo 50 anos militando, 40 e tantos militando no PSOE, o sea que non me afectan estas expulsións e cousas desas. Eu estou aquí sempre traballando para o partido, para os veciños. Home, pois non me gustaría nada porque eu son do Partido Popular, pero, bueno, se esa decisión a toma o Partido Popular, igual que a pode tomar o Partido Socialista, pois asumirémola, bueno, pois será algo que non nos guste, pero bueno, estaremos sempre de lado dos nosos partidos.